Una riada de gente que nos ha recordado a la histórica manifestación en contra de la fusión de las cajas de ahorro gallegas se han manifestado este jueves por el centro de Vigo en defensa de la sanidad pública y en contra del modelo privatizador y de recortes que representa el nuevo Álvaro Cunqueiro, obra de la Xunta del PP. Para manifestar que non dicen a verdade, cando eles dicen que hai unha alta satisfacción entre os usuarios, entre os traballadores, non dicen a verdade. A proba máis palpable é esta. En solo 2 meses os usuarios e os cidadáns se deron conta do hospital que temos. Temos un hospital recortado en cama, recortado en quirófano, recortado en metros cuadrados, recortado en servicios privatizados e cun amplio copago como nunca houbo aquí nesta cidade. Os traballadores están sufrindo, pero moito máis os usuarios, e por esa manifestación que vai a ser, sin duda, unha manifestación histórica e que ten que facer pensar á conselleira de Sanidade e ao xente do hospital que as cousas non se fan así. Imos remitir un escrito á Fiscalía para poñer en coñecemento todas as deficiencias que ten este hospital. É un hospital que non está en condicións nin de acoller a pacientes nin de acoller a traballadores e están xogando ca saúde de todos e de todas. Polo tanto, aquí, como vedes, pedimos a dimisión da conselleira de Feijóo, que deberían de irse, e do xerente tamén. La gota que colmaba el vaso, el fallecimiento en las últimas horas de una paciente de avanzada edad por Aspergillus, aunque el Sergas ha rechazado que el contagio se produjese en el centro hospitalario. Con todo, la Consellería de Sanidade mantiene paralizado el traslado al Álvaro Cunqueiro. A la marcha han acudido también representantes de todos los grupos políticos, salvo, claro, el Partido Popular. Manifestación masiva en contra de un hospital privado, en contra de todo el disparate que es este hospital y por una sanidad pública de calidad en la ciudad de Vigo. Y hoy está aquí toda la ciudad, todo el entorno, toda el área metropolitana. Hoy está aquí representantes de 625.000 personas que reclamamos un área sanitaria y calidad en la asistencia sanitaria. É o momento de tomar leccións das cousas que xa están ocurrindo no principio da inauguración deste hospital para rescatar o hospital plenamente para o sector público, para facer unha xestión decente e responsable do traslado do hospital, para poñer os intereses dos pacientes por enriba dos intereses das empresas privadas que queren facer negocio coa saúde pública. Un modelo absolutamente privatizador e sobre todo que non responde á necesidades que demanda a cidadanía. Estano vendo aquí, non? Todos os ciudadanos na defensa da sanidade pública dun hospital de Vigo e da súa comarca de Pontevedra do século XXI, de verdadeiramente. Los manifestantes han exigido la dimisión de la consellera de Sanidade, Rocío Mosquera, y han pedido responsabilidades políticas también al presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo.